Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información nesta xornada de mércores na que lles imos a falar. Pois antes das novas locais temos un aviso de un corte de suministro de agua que vai a ter lugar mañán xoves. Saberemos donde vai a ser e donde vai en este caso a afectar. Falaremos deso, como tamén imos a falar de o que haberá esta fin de semana, como son as festas en Encrobas, as festas do Espírito Santo na Silva, a festa social da terceira idade e tamén felicitaremos a unha centenaria, 101 anos que cumpliu este domingo María Josefa Fraga Pallas. Falaremos do verán saudable, de un contacontos que haberá este venres en Cerceda, na Biblioteca Municipal, pero tamén recordamos que poden solicitar as axudas a natalidade, poden anotarse nos cursos de salvamento e socorrismo e tamén lembrar que este mes remata o plazo posto pola lei para a limpeza de fincas para previr incendios. Abre o 10 de xuño o Parque Acuático, falaremos da renovación da plaza nos cursiños de natación e, como sempre, remataremos co tempo. As previsións para mañán son de suba importante de temperaturas e tempo casi que de verán. Como decíamos ao principio, mañán xoves hai un aviso por parte da empresa Espina e Delfín, que é a concesionaria do Servicio de Augas do Concello. Haberá un corte mañán de suministro de agua por melloras no servicio. Vai a ser mañán xoves día 21, dende as 9 da mañán ata a 1 da tarde. Vai a afectar a Avenida de Galicia nos números impares en Cerceda, na Avenida da Coruña nos números pares, na Avenida do Mesón, na Rúa Saúde, na Rúa Pedreira, na Rúa Constitución, na Rúa Camiño do Mato, na Vila da Igrexa, en Gandarouta e en Leira en Festa. Ese corte de agua, teñan precaución mañán durante toda a mañán, dende as 9 ata a 1, mañán xoves, vai haber un corte no suministro de agua. Lembramos os lugares: na Avenida de Galicia nos números impares, na Avenida da Coruña nos números pares, na Avenida do Mesón, na Rúa da Saúde, na Rúa Pedreira, na Rúa Constitución, na Rúa Camiño do Mato, na Vila da Iglesia, no lugar da Gandarouta e tamén en Leira en Festa. E seguimos con máis temas o que haberá esta fin de semana, por exemplo, como festas, son as festas en Encrobas. Esta fin de semana xa comenzan o venres, sábado e logo domingo, todo centrado en Pontoxo. Festas en as Encrobas na honra a peregrina de Santa Lucía. O venres, este venres xa que ven, pasado mañán, hai unha gran verbena coa orquesta Costa Dorada. O sábado hai misa solemne a unha na honra a Virxen da Peregrina e na sesión vermú e na verbena do sábado vai a estar o grupo Tic Tac. O domingo, o último día de festas, hai misa solemne a 1:30 na honra a Santa Lucía e na sesión vermú vai a estar o grupo Benecuai. E son as festas de Encrobas, pero esa fin de semana tamén coinciden as festas do Espírito Santo na Silva, e que comenzan tamén xa pasado mañán venres e continuarán ata o luns día 25. O cartel di que o venres xa haberá unha gran verbena con disco móvil CDC e vai a estar a orquesta París de Noia este venres no Espírito Santo. O sábado volverá a haber outra gran verbena con disco móvil Impacto e o DJ Nian Noé e estará a orquesta Los Satélites o sábado na Silva. O domingo hai pasarrúas coa charanga Bebe Mais, hai misa solemne a unha seguida da procesión e hai pasarrúas e sesión vermú infinita con pinchos incluídos. Estará a orquesta Atenas. E o luns día 25 hai misa a unha e a continuación no campo da Feira da Silva terá lugar o quinto xantar popular do Espírito Santo baixo carpa con sesión vermú e tardeo co trío Alborada. Ata a xornada de mañán aínda poden retirar os tickets, poden facelo nos establecementos colaboradores ou con calquera membro da Comisión de Festas do Espírito Santo da Silva. O menú vai ser a base de lacón, pulpo a feira, mellor dito, lacón a feira, pulpo,
churrasco mixto, postre, bebida, café, etc. Todo a cargo da pulpeira Luís Guerra. O precio é de 38 euros por persoa, 18 euros para os de 6 a 11 anos e os máis pequenos é gratuito, pero pregan que igual se anoten para saber o número de xente. Todo organizado pola Comisión de Festas do Espírito Santo da Silva, coa que colabora o Concello de Cerceda, os veciños e as casas comerciais. Pero esta fin de semana tamén é a Festa Social da Terceira Idade, coincide a Festa Social da Terceira Idade este próximo sábado, día 23, donde xa se superan os 700 anotados, igual prácticamente que o ano pasado. Decir que o prazo xa se pechou e o menú que van a ter, pois alguén aínda non o sabe, porque principalmente é un gran xantar de confraternidade e de homenaxe aos maiores. Haberá música e sorpresas. O menú é a base de lacón afumado, estilo feira, logo haberá pulpo a fartar, xarrete con patacas e guarnición, postre de tarta mil follas e xeado e café con gotas, entre outras cousas, tamén bebidas. As inscripcións, como decimos, xa pecharon. Se queren consultar, teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68, ou achegarse presencialmente á terceira planta da Casa do Concello. Nos hoxe imos a felicitar a unha veciña centenaria do noso Concello que cumpliu o pasado domingo 101 anos. Ela é María Josefa Fraga Pallas, a nosa veciña na parroquia de Rodís. María Josefa Fraga Pallas cumpriu o pasado domingo 101 anos. A teniente de alcalde, a concellera de Benestar, Catrina Queijo, pasou a visitala e fíxolle un regalo especial, unhas flores, un ramo para conmemorar ese día tan especial, 101 anos, e dende aquí, dende a Radio Televisión de Cerceda, tamén a felicitamos. Recordamos que ten aberto plazo para anotarse o Concello para a actividade Verán Saudable, un ano máis, unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar na zona verde do Parque Acuático, no Xardín Botánico ou no Paseo Fluvial. Van a ser martes e xoves, hai dúas quendas, unha de mañán de 11 a 12 e outra de tarde de 8 a 9. O precio é de 13 euros o mes para os adultos e de 9 euros o mes para os maiores de 65 anos. Lembrar que esta actividade vai a comenzar xa o día 11 de maio, o día 11 de xuño do mes que ven. Comenzará xoves 11 de xuño do mes que ven e rematará o 3 de setembro. Van a facer zumba, andainas, xogos tradicionais, aquallín ou ximnasia de mantemento, entre outras cousas. As inscripcións estarán abertas ata o venres 29 deste mes de maio. Poden anotarse no rexistro na planta baixa do Concello presencialmente ou a través da sede electrónica na web municipal. Este venres que ven hai contacontos para os máis pequenos na Biblioteca Municipal de Cerceda. Este venres, na Biblioteca Municipal de Cerceda, a partir das 5:30 haberá un contacontos con Joshua Kenneth, co seu contacontos Leer para Creer. É un espectáculo de ilusionismo de 45 minutos aproximadamente para nenos e nenas a partir de 4 anos que mezcla lectura e maxia para descubrir o arte do imposible. Así que xa sabe, para os máis pequenos, a partir de 4 anos, na Biblioteca Municipal de Cerceda, de xeito gratuito, este venres a partir das 5:30, Joshua Kenneth, Leer para Creer, un espectáculo de ilusionismo que, en este caso, combina a maxia e a lectura. Máis temas, falamos da limpeza de fincas para prevenir incendios, porque o Concello de Cerceda lembra que, segundo a Lei de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas nas faixas secundarias de xestión de biomasa deben realizar os traballos de limpeza antes do 31 de maio. Debe manter limpa unha franxa de 50 metros ao redor do solo urbano, dos núcleos rurais, das edificacións
as das vivendas illadas, das urbanizacións, dos parques, das instalacións industriais ou depósito de residuos. Nesa franxa non pode existir especies como eucalipto, piñeiro, acacia, mimosa, toxo ou fieita. Estas medidas son fundamentais para prevenir incendios forestais e protexer as persoas, as vivendas e o medio natural. Se teñen algunha dúbida, poden consultala no Departamento de Medio Ambiente, que tamén está na terceira planta do Concello, e se non, poden consultar por teléfono o 881 04 67 76. Por outra parte, o Clube de Natación Cerceda informa que en este caso están a tempo de anotarse para os cursos de salvamento e socorrismo como escola municipal, pero tamén para anotarse no clube, participar como deportista do clube. O Clube de Natación Cerceda anuncia o plazo para anotarse nos cursos de salvamento e socorrismo en a escola de salvamento, como decíamos antes. Tamén anuncia que entre o 25 deste mes de maio e o 5 de xuño poderán asistir gratis todos aqueles que queiran probar a actividade de salvamento. A Escola Municipal de Salvamento vai dirixido a maiores de 5 anos e son luns, mércores e venres dende outubro ata maio. Hai un grupo de 4:15 a 5:15 e outro de 5:30 a 6:30. En canto ao Clube de Natación de Cerceda, o Clube de Natación Cerceda tamén abre o plazo para participar no clube, que vai a comenzar xa en setembro. Hai categorías dende alevín ata máster. Adestran martes, xoves e sábados, e incluso en categoría xuvenil, junior e absoluta tamén os venres. Para as dúas cousas, se queren máis información ou inscribirse, poden chamar ao teléfono 661 653 102 ou por WhatsApp no 606 373 632. Recordamos tamén que o Concello de Cerceda ten convocadas as axudas á natalidade e teñen de prazo para poder solicitalas ata o 30 de novembro. Esta convocatoria ten como obxectivo que as familias do Concello de Cerceda teñan un impulso para fixar e fomentar o aumento da poboación municipal. Serán persoas beneficiarias, os proxenitores ou, no seu caso, acolledores dos menores nacidos, adoptados ou acollidos entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano. Decir que este tipo de axuda, esta axuda ten unha cuantía de 300 euros de pago único de 300 euros. As bases poderán atopalas na web municipal ou na sede electrónica ou na terceira planta, nas oficinas de servicios sociais. Se queren solicitalas, teñen que facelo a través do rexistro na planta baixa presencialmente ou a través da sede electrónica. Xa queda pouco, día 10 de xuño reabre o Parque Acuático de Cerceda, un parque acuático que vai a facelo dende o 10 de xuño, que é o mércores, ata o mes de setembro. Este ano, como novedade, chegan unhas subidas de precios nas tarifas de 2 euros por entrada, salvo as dos nenos máis pequenos que non se tocan, quedarán como estaban. Tamén suben os precios para aqueles bonos semanais, bonos mensuais, etcétera, etcétera. Dende o Concello sinalan que estes precios levaban 4 anos sin modificarse e así se fai este ano. O Parque Acuático pechou a pasada campaña con un gran éxito, con máis de 136.000 visitantes entre xuño e agosto, a pesar de que houbo mal tempo en algúns momentos do verán. Esperan que este ano se sobrepasen esas cifras tanto de participantes, de visitantes como de recadación, se o tempo acompaña. En canto á renovación de plaza nos cursiños de natación, agora nestes intres está aberto o plazo para as novas plazas ou de cambio de día e de hora para os cursiños de natación, para aprender a nadar. En este caso, ata o próximo 29 de maio está aberto o plazo para solicitar novas plazas ou cambio de día e de hora na piscina climatizada de Cerceda. Xa no mes que ven, en xuño, é cando teñen que formalizar a praza por rexistro de xeito presencial polas mañáns ou a través da sede electrónica.
Galicia vai a quedar mañán baixo a influencia anticiclónica total. Eso vai a facer que mañán pode haber algo de néboas nas comarcas do interior, pero logo os ceos van a estar despexados prácticamente durante todo o día, con algunha nubosidade de tipo alto que non vai a impedir o paso do sol. Decir que nas zonas das costas pode haber algo de posibilidades de brétemas, de néboas. Decir que as temperaturas van a sufrir un moderado ascenso, se notarán especialmente nos valores mínimos e os ventos soprarán frouxos de suroeste en xeral, rolando al este ao final do día. Pois con este tempo anticiclónico que vai a permanecer varios días, rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.